Amence nun bosque húmido de Galicia. Estamos a finais de abril. Os lavancos reais recorren o pequeno río que alimenta a Gándara. O picapeixe usa unha das ramas secas que atravesa o río como aposadeiro e toma o almorzo. Unha sombra atravesa o tronco da árbore que sirve de ponte. Máis tarde, xa de día, confirmamos que é un bisón americano, especie invasora moi perigosa. O bisón marca a ponte. De seguro que debe de ser o seu paso habitual. A raposa tamén usa a ponte captando todos os rastros deixados polos outros animais. O lavanco tamén reclama o seu dereito de paso, aínda que sexa por un pequeno descanso fora da auga. E xa, por último, a lontra, especie estrela do río, déixanos disfrutar da súa presencia, marcando ela tamén esta maravillosa ponte natural sobre o pequeno río da Gándara.